Inmediato e disculpamos a ausencia de Verónica, que por motivos personais hoxe non podía asistir. Imos dar comezo ao pleno extraordinario solicitado polo BNG para abordar e propoñer iniciativas a diferentes problemas que está a padecer a comunidade executiva de Soutomaior. Iso é o que di a proposta. Imos ao primeiro punto, que é a aprobación da ata anterior. Aprobámoslo? E o segundo punto, que é o punto que nos trae aquí. Ten a palabra o... É unha situación, creo que coñecida por todas e todos, a situación que estamos a ter con respecto ao ensino público no noso Concello. Eu creo que ante esta situación sería de xustiza pois comenzar este pleno pedindo desculpas ás familias. Eu creo que por parte do goberno local sería o preceptivo, polo que eu considero, nós consideramos, pois unha actitude impropia dun goberno que amose un mínimo de sensibilidade para o ensino público e para a situación das familias particular. As familias, algúns representantes están aquí presentes, pediron por rexistro a este alcalde que este pleno poidese ter lugar nunha hora na que eles poidesen conciliar, que poidese ter lugar ás 8 da tarde, na que eu teño para min que estou convencido que se podería negociar aquel tipo de horario. Mais, unha vez máis, neste alarde de democracia que tristemente tan afeitos estamos a vivir no noso Concello, pois vemos como o grupo do goberno do PP puxo o pleno a 1 do mediodía. A imaxe é a que é. Por unha banda temos as familias, os pais, defendendo os dereitos dos seus fillos, manifestándose, deixando horas do seu traballo e da súa vida familiar en defensa do ensino público, e pola outra temos un goberno local que xa non se trata só de que nin sequera se digne ni un dos representantes do grupo de goberno, ni un, a aparecer na movilización convocada polos pais, senón que mesmo tratamos de poñer atrancos, de poñer paus nas rodas para que as familias poidan, cando menos, estar informadas do que acontece neste pleno. Eu creo que non sería tan difícil consensuar, acordar unha hora, se houvese un mínimo, moi mínimo, de vontade por parte deste goberno. Claro que se a intención é a de servir meramente como correa de transmisión da Consellería do PP, lóxicamente, entendo que é moi difícil acadar os acordos. Bueno, situación, as consecuencias disto, aquí hai familiares que tiveron que pedir axuda aos seus compañeiros, tiveron que pedir axuda ás súas familias para poder estar aquí, outros tiveron que pedir horas no traballo, bueno, simplemente trasladarlles, pola parte que nos toca, o noso agradecemento polo exemplo que están a dar en defensa do ensino público. Creo que é necesario, creo que contra o espectáculo que se está dando por parte deste goberno con actitudes como esta, creo que é de destacar o exemplo que están a dar as familias. A situación que estamos a vivir con respecto ao ensino público, eu creo que é de todos coñecidas. Hai varios factores, varias cuestións que están alterando dunha maneira importante a normalidade do ensino público no noso Concello. Eu creo que compre un pleno como este na que o que tratamos é de poñer en riba da mesa moitos destes problemas e tratar de chegar a acordos, dai que non presentamos a mantenta proposta de resolución. O que intentábamos é poñer, debater en riba da mesa todos estes problemas e acadar acordos sobre algunhas propostas que eu creo que podemos e debemos consensuar entre todas e todos. Primeira das cuestións que está en lide é unha das que tristemente nos tivo na actualidade nos últimos tempos: transporte. No tema do transporte,
estamos a falar de recortes. Estamos a falar de recortes no ensino público. Aquí non estamos a falar de que se estén pedindo nada que non houvese, non estamos a falar de que se estén facendo peticións novas. Non, estamos a falar de que desaparecen paradas, desaparecen dereitos que tiñan consolidados ata o día de hoxe as alumnas e alumnos do Concello de Soutomaior e directamente se deixa as familias na estacada. Desaparecen dun día para outro, deixándonos en terra, e o grave disto é que isto acontece despois de que as propias familias e as propias alumnas e alumnos tivesen recoñecido documentalmente o dereito a esa parada. Aquí, ás veces, semella por parte deste goberno, porque eu creo que é importante destacar, non? Que, con respecto á actitude, eu creo que se espera, ou debería agardarse algo máis, que exercer, non sei, políticamente case como un boneco de ventríloco destes sobre os criterios da Consellaría. Eu creo que non, que o labor que sería de esperar deste goberno é poñerse do lado das familias e poñerse, se que mesmo alcalde como goberno local, encabezando estas propostas, porque, insisto, é unha cuestión de xustiza. Nós non nos creemos esa ladaíña constante que está vindo por parte da Xunta, de que usuarios lexítimos, de que usuarios excepcionais. Aquí, insisto, hai persoas que teñen ese dereito recoñecido documentalmente. Esas persoas, ademais, organizaron as súas vidas, conciliaron a súa vida laboral, a súa vida familiar, pois contando cun servizo e cun horario. E agora, que? Dun día para outro, ese dereito desaparece. E aquí semella que, por parte do grupo do goberno, simplemente se nos repite constantemente os argumentos da Consellería. Estamos fartos de coñecelos, os argumentos da Consellería. Iso sí, non nos compartimos. Non nos compartimos porque vemos que no propio argumentario que dan constantemente por parte do Partido Popular, na orde da Consellería esta última vez que se foi en marzo, sí, deste ano 2018, dice literalmente: SIC será usuario lexítimo do transporte escolar gratuito o alumno cuxo domicilio se encontre fora do núcleo urbano no que radique o centro escolar, en calquera caso nunha distancia deste superior a 2 km. Eu non sei, pero aquí di literalmente fora do núcleo urbano. E a pregunta é, semella evidente, e cando é ao revés, que pasa? Que pasa cando é o centro o que está fora do núcleo urbano e son os alumnos os que están dentro do núcleo urbano? Aí non opera este regulamento. Un regulamento que opera únicamente nunha dirección. Na inversa non, pero o espírito está absolutamente claro. E o que temos aquí en riba da mesa simplemente non aparece regulado. Polo tanto, non nos creemos esa ladaíña de que isto é unha cuestión de regulamentos, de que isto é unha cuestión legal. Non o é. É unha cuestión exclusivamente de vontade política. Se un neno vive na Montesiña e ten que ir ao centro a Arcade, ten dereito ao autobús. A inversa non. Se o centro estivese na Montesiña e o alumno de Arcade, non. A ver, é que non semella razoable esta cuestión. Pero ainda, aceptando isto, ainda aceptando a maior, é que é un exercicio de cinismo sen precedentes, porque en ningún momento sería razoable que se suprimese unha parada así pola brava. Iso hai uns criterios que están organizados. Hai cuestións como un rapaz discapacitado ten menos dereito polo feito de pedir a parada de piarres que un rapaz que con capacidade. Hai uns criterios que non se aplicaron en ningún momento. Pero que, ademais, o propio discurso da Consellería foi o decir que ia manter exactamente eses mesmos servizos. Que pasou? Que despois se aplicou o conto este onde dixe unha cousa, agora digo outra. Despois dicía, non dixen servizos, dixen os mesmos autobuses. Isto dicía moi ben a nosa portavoz nacional Ana Pondón cando fala da posverdade.
A mí recordábame as novelas estas de Orwell, verdade? De cando decía, bueno, unha granxa, de que todos son iguais, pero uns máis iguais que outros. A cuestión é que a pregunta con respecto ao transporte parece tamén lóxica. E que vai pasar para o ano que ven se estes rapaces que solicitaron, por exemplo, a parada de Pierres piden o bodegón ou piden a xesteira? Se aceptamos este criterio da Consellería, vayámonos preparando para que os rapaces de Arcade queden todos, en excepción, sen transporte escolar. Vayámonos preparando. Aceptamos este argumento ou plantámonos todos xuntos, pais, corporación, calquera xente que poida ter algo que decir para defender dereitos consolidados da nosa veciñanza? Estamos dispostos a asumir isto? Eu creo que esa é unha das preguntas que lle traslado ao goberno local e sobre a que creo que compre unha reflexión. Además, que compre unha reflexión en positivo, carácter constructivo absolutamente, e encamiñada a que estes recortes paren. E a que estas solucións que están padecendo as familias no Concello de Soutomaior non se volvan dar. Mais a cuestión non afecta únicamente o transporte. Non se trata únicamente desto. Hai moitísimos problemas, moitísimas eivas que estamos a ter no ensino público e que eu creo que non nos merecemos despois de estar máis de 2 décadas agardando por este instituto. Pregúntase, parécenos normal que as familias cubran unha familia ofertándose comedor escolar e cando esas familias van a iniciar o curso, insisto, coa conciliación que terían que ter feita, os horarios que terían que ter feitos, se digan que non hai nada disso. Parécenos normal que estén nun centro novo, inaugurado hai ben pouco, pois que acabou o meu platillo, e que estean denunciando problemas porque non teñen sequera auga quente para ducharse despois das clases de educación física. Parécenos normal que despois dun ano e medio para construir un instituto, insisto, e 2 décadas de esqueras, teñamos o centro con luz de obra. Segundo se traslada. Non vou entrar na legalidade desta cuestión, pero é que iso implica para o alumnado e para o profesorado cortes de luces cada certo tempo. Non vou entrar no que implica para os equipos informáticos, etc. Parécenos normal que unha persoa con mobilidade reducida, por exemplo, por estes mesmos motivos non pode utilizar o ascensor. Parécenos normal que haxa unha cafetería de 41 metros cadrados para 420 alumnos e que a Xunta diga que iso é perfectamente suficiente, que iso é perfectamente legal. Parécenos normal que un instituto novo en Galicia nin sequera teña lugar no que os nenos se poidan refuxiar no patio os días de chuvia. Parécenos normal que con esta situación a Consellería aínda teña a cara de dicir que nos días de chuvia os nenos se metan no ximnasio. Eu non sei, de verdad, querería escoitar cal é a opinión, querería, imagino, non? Dos profesores que imparten educación física sobre esta proposta da Consellería, da Consellería. O sea, que chove, metemos os nenos no ximnasio, pero ainda aceptando isto, de meter a todos os rapaces no patio nos días de chuvia, tocaría 90 centímetros cadrados por alumno. Ese é o modelo de educación pública que defende o Partido Popular, que os nenos no patio teñan que estar hacinados en 90 centímetros cadrados por alumno nos días de choiva. Parécenos normal que neste centro non haxa salón de actos, festivais, conferencias, graduacións, varios, onde se fan. Nesa sala multiusos que tanto alegastes, 25 centímetros cadrados por alumno tocaría. Eu, que tendo a expandirme, xa non collería. Parécenos normal que sexa a empresa de transportes que está condicionando os horarios no centro. Parécenos normal que un alumno de 4 ou 5 anos tarde entre 45 minutos e 1 hora para chegar de Arcade a Soutomaior, porque os alumnos están parando da orde de 20-25 minutos para recoller os rapaces do instituto. Habería moitísimas máis cuestións, pero eu creo que con todos estes problemas, cando menos, merece unha reflexión seria. Todos estes problemas, eu creo que merecerían por parte deste goberno, pois que, cando menos, permitir ou facilitar
que fosen os propios pais os que pudesen estar aquí, aqueles que quixesen no día de hoxe. Nos por iso entendemos que o que está pasando que foxe do que sería a normalidade para o centro de ensino. Despois, teríamos algúns outros argumentos para debater, para falar, e insisto, coa intención de solucionar os problemas e coa intención de chegar a acordos. Esa, dende logo, é a nosa vontade. Creo que aquí do que se trata é de que os problemas reais e obxectivos que están tendo as familias se solventen e, sobre todo, no caso do transporte, se lle dé un cancelazo para que non se poidan seguir cos recortes nos vindeiros anos, que sospeito, e creo que sospeito con fundamento, que é a verdadeira intención da Consellería. Entón, eu creo que é tempo, tristemente, de que esa fase 2 que aparecía no proxecto do Instituto se encete para cubrir moitas destas carencias. Creo que aquí poñemos, que reflexionemos se como corporación fagamos un documento e lle traslademos á Consellería para que de inmediato se inicie esa fase 2 do Instituto que poida solventar moitos dos problemas que aquí estamos tendo enriba da mesa e que creo que poderían, cando menos, atenuar algunha das carencias que hai no Instituto. E a seguinte cuestión é que, unha vez máis, todos xuntos, e a ver se destas vez nos atenden e toman en serio o goberno local, porque parece que nin o seu propio partido os queren recibir, pero se a ver, por todas vayamos todos xuntos, e creo que tamén estaría ben que houvese representación das familias, e por que non, do profesorado, para plantarnos na Consellería de Educación para abordar todos estes problemas. Eu creo que sería de xustiza e creo que un goberno local con vocación de chegar a acordos e solucionar estes problemas, pois que debería participar destas propostas. Nada máis. Vamos a ver, con respecto ao horario do pleno, os plenos suelen celebrarse sempre a esta mesma hora, é certo, á 1 da tarde. E tamén é certo, teño que decir, que se presentou unha instancia non dos pais, senón dun pai que dice que é presidente en funcións da AMPA Negueiros para que efectivamente se celebrara ese pleno ás 8 da tarde. Tamén é curioso que ese mesmo pai, que a nos pide que se celebre un pleno ás 8 da tarde, entrega na subdelegación do goberno un permiso para celebrar unha manifestación o día 30 de outubro ás 8:45 da mañán, ao que ten previsto que asistan 400 persoas. É dicir, unha cousa é o contrario, a veces son difíciles de explicar, non? Cando un dice que quere conciliar e que para unha cousa pide o pleno pola tarde, para outra pide pola mañán. Quer dicir, non o entendedes, pero sí que me entendedes perfectamente. Quer dicir, quero entender que según, non sei, se pensa ás 8:45 xuntar a 400 persoas pola mañán é porque facer unha cousa pola mañán non será tan descabellado. Quero pensar, vamos, porque están aquí as solicitudes. Por lo tanto, quero dicir, non foi unha petición, digamos, masiva dos pais, senón que foi unha petición dun pai que fixo esa petición, que dice neste escrito que é presidente en funcións da AMPA Negueiros, sin embargo, no que presenta na subdelegación do goberno dice que é pai dun alumno do IES ou dunha alumna do IES Soutomaior. Aí non dice que sea nin presidente en funcións nin outra cousa. Non sei cal estará ben, se a que presentou no Concello, se a que presentou na subdelegación do goberno. En todo caso, como sabedes, os plenos aquí suelen celebrarse a 1 do mediodía e o importante, creo que dos plenos é o que se debate neles. Ademais, son gravados, son expostos públicamente e, polo tanto, creo que con absoluta transparencia e absoluta claridade. Eu teño que dicir, con respecto á enseñanza pública deste Concello, este goberno ten dado mostras, moitísimas mostras, do seu compromiso, pero sin ningún tipo de paliativos, e ademais sin ningún tipo de duda. Cando fixo falta terreos para ampliar o Padín Troiteiro no seu momento, se mercaron os terreos, se puxeron a disposición da Xunta de Galicia para que aquilo fora posible. Cando fixo falta dotar a Escola de Romariz dunha segunda unidade
porque había moitos alumnos e había só unha unidade. Este Concello foi quen arreglou a segunda unidade, a construiu e, polo tanto, demos mostra de que seguimos estando coa ensinanza pública, para que houbera unha segunda unidade en Romariz. Cando fixo falta facer, acondicionar a vivenda do conserxe do profesor, a petición da AMPA para que tuvese comedor escolar para dentro inteiro, este Concello asumiu eso sin ningún tipo de problema, dando unha mostra máis de que estamos volcados coa ensinanza pública. Cando hubo que poñer os terreos a disposición do IES, por suposto, se fixo de forma máxima, coa máxima celeridade. Cando se solicitan actuacións, cando se solicita a nosa colaboración por parte dos centros, aí estamos sempre para todo. Estamos, a verdad, en absoluta colaboración, neste caso, cos tres centros escolares públicos que temos. Cando se puxo en marcha este curso, que foi a posta en marcha dun curso moi complexo e moi complicado, porque significou a reestruturación do sistema educativo público de Soutomaior, pois aí estivemos todos, man con man, tanto o equipo directivo dos dous centros, aos cuales lle quero agradecer o seu esforzo e o seu traballo durante o verán, e os empregados municipales a tempo completo, o que fixo falta tanto nun centro como no outro para que pudesen empezar o curso en día e hora. Eu teño que dicir que eu estou moi contento e moi orgulloso do último IES que se construiu en Galicia, que foi o IES de Soutomaior. De verdade, estou orgulloso, contento e, ademais, creo que foi un logro importantísimo. É un centro que está feito, arquitectónicamente, está moi integrado no lugar, feito cos estándaros europeos de construción de máxima eficiencia enerxética. É un centro que, ao noso entender, dá máxima resposta a unha reivindicación moi antigua das veciñas e veciños de pais e nais deste Concello. Un centro que está adaptado ao Real Decreto, como sabedes, do 2010, que non foi un Real Decreto precisamente que fixera o Partido Popular. Se os acordades, foi un decreto feito polo Partido Socialista no seu día, verdad? Como sabemos todos, é un centro línea 3, tanto de bachillerato como de ESO, e, bueno, dotado que eu creo que con todo o necesario, con todo o necesario, claro, probablemente falten cousas, por suposto, pero para o normal funcionamento, non? Probablemente falten cousas porque levamos un mes, 2 meses de clase, non? Con 4.200 metros cuadrados construídos, que sabemos que conta con 12 unidades para eso, 4 de bachillerato, aulas de desdoblamentos, de apoio, de reforzo pedagóxico, ten aulas, taller de tecnoloxía plástica, biblioteca, ten 3 laboratorios de química, física e química e bioloxía, ten aulas de música, aulas de informática, gimnasio, servicios comuns, e seguramente, haxa que mellorar cousas, por suposto. Iso non o vou a negar nunca, porque nunca nada está finiquitado. Pero iso sí que efectivamente será unha misión de todos, pero non só nosa, da Xunta e do equipo directivo que supoño que será, e do Consello Escolar que será o que teñan que decirnos e guiarnos, que é o que lle falta e é o que fai falta a ese centro. Eu creo que todos podemos dar opinións, por suposto, estamos todos no noso dereito, pero eu creo que a opinión que temos que sobre todo que buscar é a dos profesionais, a do equipo directivo, a do Consello Escolar e a dos pais tamén e nais, que son as que nos teñen que guiar para que sea o instituto, digamos, 10. Con este novo centro, co IES, mellorouse un pouco a superficie das aulas con respecto ás que había, coas que había antes, e sobre todo mellorouse moito a distribución das mesmas, que iso creo que como profesional é moi importante. Sí, xa sei que é de broma, é unha broma, eu xa sei, pero mellorouse. É o primeiro ano que funciona con línea 3 tanto en secundaria como, por suposto, en bachillerato, pero o ano pasado, no Padín Troiteiro, tanto en segundo como en cuarto, era a línea 2, co cual creo que se mellorou sustancialmente ao ser todos os cursos de línea 3, porque o ano pasado, en segundo e en cuarto, había línea 2.
Estamos a falar pois, da maior inversión que se fixo neste concello durante moitísimos anos nun momento económico complicado. Eu sei que efectivamente o tema eléctrico é un tema que se resolverá, non sei se hoxe, mañán ou lunes, un tema que efectivamente estaba pendiente, pero eu creo que era mellor empezar, aínda que fose con algunha pequena carencia que non afecta sustancialmente, digamos, a que poidan os profesores poder exercer a súa profesionalidade, e eu creo que era mellor empezar que non esperar un novo ano, vendo un instituto acabado, rematado, e que tendo este posto en servicio. Probablemente habrá que preguntarlle aos pais e ás nais, á maioría dos pais e ás nais, que é o que preferían. Eu digo que aquí fixose un esforzo importante por parte da AMPA, do Padín Troiteiro, para publicitar este novo IES en outros lugares, como Vilaboa, como Pazos de Borbén, e eu creo que non se merece este IES que sea denigrado, que sea posto en duda por eses pais, esas nais, que probablemente quixeran mandar aquí aos seus fillos e as súas fillas. Hai unha cousa importante que creo que reflexa cal está sendo o funcionamento deste IES, verdad? Con todas as carencias que decides que hai, e algunhas que efectivamente as hai, pero que probablemente teñen que ser resoltas nun espacio corto de tempo, que hasta a fecha, creo que é un dato importante, ata a fecha non se abriu ningún expediente disciplinario. É unha risa, eu xa sei que todo é unha risa, pero hasta a fecha non se abriu ningún expediente disciplinario. Cando ano pasado, a estas alturas de curso, ían 3 expedientes disciplinarios. Que quere dicir iso? Quere dicir iso que a tranquilidade está sendo a norma habitual nese centro, que eu creo que está funcionando a un rendimiento importante e, ademais, sin grandes problemas, ata onde eu sei. O tema do transporte, efectivamente, o Gallá estuvera solucionado, porque seguramente non estábamos hoxe aquí. Ese é o tema. Estou seguro, ademais, que non estaríamos hoxe aquí se ese problema non existira. O transporte escolar sabemos como é todos. É dicir, o transporte escolar, hai o transporte o transporte escolar propiamente dito, que é o que realmente, que efectivamente é o que hai en Arcade, que son eses 2 autobuses que funcionan en Arcade, e despois temos o transporte integrado, que é o resto do transporte escolar, que, como sabedes, é un transporte escolar no que, ademais dos alumnos dos centros, se poden, cando hai plazas vacías despois de que todos os alumnos estén admitidos, pois poidan usalo xente que non sean alumnos. Eu creo, porque efectivamente nos levamos feito cousas, e moitas cousas, e falado moito, e estamos, e eu creo que incluso se lle pode dar unha solución, pero a través do transporte integrado. Eu teño que reconocelo, falei incluso a casi as máis altas instancias de educación e me dixen que a través do transporte ese excepcional a solución está complicada nese tramo. Pero sí pode haber unha porta aberta no transporte integrado, que pasa por que a parada de Pierres, que é a que neste momento ten problemas, poida ser recoñecida oficialmente nese transporte integrado que ven de Ponte Sampaio, que, aí atopámonos coa dificultad, que ten que ser un microbús, pero ten que pasar por a ponte, non? E que pudera facer unha doble viaxe, non? Pero tería que ser a través, xa digo, do integrado.
Estamos traballando para eso e estamos tratando de que isto sexa posible. É dicir que nós non facemos nada, que non estamos aquí, que nós... Bueno, vale, eu admito porque isto lo admite todo, pero que nós estamos traballando e estamos preocupándonos tamén é certo. E iso que nadie duda, porque nós, si algo nos... Hombre, nós non estamos aquí para crear problemas, desde logo. Inda que, como sabemos todos, este tipo de problemas nos podemos axudar a resolverlos, podemos tratar de reivindicalos, podemos facer moitas cousas, pero a solución final sabemos onde está. É dicir, eso non depende directamente deste Concello, sabémoslo todos, e, polo tanto, podemos todos arrimar o ombro, podemos facer cousas, podemos falar, podemos reivindicar, pero a solución definitiva teñena na Xunta directamente e, por suposto, eles teñen máis datos que o de Soutomaior e supoño que eso será o que condiciona todo isto. Con respecto aos recortes, pois non sei, eu creo que o número de plazas son as mesmas. Si este ano estuéramos no Padín Troiteiro, probablemente o problema sería o mesmo, non é porque se abrira o novo instituto. E os argumentos da que pon a Consellería, pois podemos non compartilos, pero eles son os que marcan, claro, eles son os que marcan, digamos, cales son as pautas en todo Galicia, non só en Soutomaior. E se fóramos nós, pois podemos decidir por nós mesmos, pero cando non podemos decidir, pois temos efectivamente que estar pelexando nesta situación. Eu creo que, efectivamente, como acabache dicindo, eu creo que temos que sentarnos co equipo directivo, cos pais, coas nais, nese Consello Escolar, e ver, efectivamente, cales son as carencias reales deste centro, e a partir de aí poder efectivamente facer unha petición seria e rigurosa á Xunta de Galicia. Para iso nós imos estar aí, é dicir, no que sean peticións consensuadas con todos os grupos políticos e co equipo directivo e co Consello Escolar do Centro, non teñades a máis mínima dúda, que aí vamos a estar. E, polo tanto, non temos ningún problema en ese sentido. Eu creo que empezando polo final, para chegar a acordos, o primeiro é non faltarlle respeto ás familias que se están mobilizando para defender os problemas que están. Cando ti estás poñendo en cuestión a un pai que en representación dos outros pais está tratando de solucionar problemas que afectan a dúcias de familias neste Concello, eu creo que primeiro unha actitude impropia dun alcalde que veña aquí a decir, a cuestionar que se unha persona pode conciliar nunha manifestación e, en cambio, despois no pleno na que estamos, nunha manifestación, se te molestaras mínimamente votar, pues igual tiña que ver algo coa red de entrada no centro, igual tiña algo que ver con iso. Entón, igual as horas de entrada pues tenéis esa facilidade de conciliación, pero claro, cando simplemente difamamos, desprezamos e ridiculizamos o traballo destas familias no canto de poñerte codo con codo para defender esos problemas, a min, de verdade, gustaríame pensar que fose de outra maneira. Pero creo que é un moi mal comezo para chegar eses acordos cos que dis, porque finalmente aquí estamos tristemente afeitos a que entre o que se di e o que se fai, pois median millas, verdade? Entón, creo, e sorprendeume, ademais, esa actitude, que un alcalde fronte a familias que están levando iniciativas en defensa do ensino público, o único que veña a decir é a desprezar un traballo que se está facendo, a poñer en cuestión que se é nun lugar asina como presidente da AMPA en funcións, que o é, en outro lugar asina como pai, é que resulta que ás veces
Pois mira, son profesor e tamén son pai, temos varias facetas na vida. Que llemos facer? E ti estás aí cuestionando se se asina dunha maneira, se doutra, llemos ver. Estas persoas o que están facendo é defendendo o ensino público ante unha situación que consideran injusta. Non esta que falaches, todas as familias que se están integrando niso están tratando de reverter unha situación que consideran injustas. E cun alcalde, nun pleno, no canto de poñerse codo con estas familias, se permita ter actitude que tiveches, bueno, iso é cada quen que valore e cada quen que xulgue se é unha actitude pois digna dun alcalde. Eu, desde logo, considero que para nada, vaya. Pois decías, claro, que ti estabas moi satisfeito co instituto, pero que, claro que ti xa estabas satisfeito cando este instituto tiña 12 unidades. Cando este instituto tiña 12 unidades, ti... Permíteme acabar, por favor. No, é que é mentira. É que é mentira. Pero que non te interrumpín. No, pero que é mentira. Se é mentira, é tan fácil como ver a tu perfil das redes sociais dicindo ese día que estabas encantadísimo de que... Permíteme, non te poñas nervioso. Non, si estou tranquilísimo. Pero que eu non te interrumpín. Que non quero que mintas. Pero que non te interrumpín para nada. Non te interrumpín para nada, de verdade. Non te poñas nervioso. Non, estou tranquilo. Respira pola nariz e bota aire pola boca. A cuestión é se o propio alcalde nas súas redes sociais o día que entra o proxecto do instituto no que nos birlaban os bacharelatos era o propio alcalde. Temos a captura desas redes sociais dese mesmo día. E mira, xa que estás, farémolo público esta mesma tarde para ver se é certo ou non, para ver quen minte. Ti, o alcalde de tamén nas súas redes sociais, cando nos entraba un proxecto de instituto de 12 unidades celebrando a bombo e platillo. Claro, que pasou? Despois, tivemos que facer o grupo de oposición, levámoslo ao Parlamento, como levámos moitos antes, para que se fixese o proceso e se conseguise modificar ese proxecto, pois claro, pois as cuestións son as que son. Entón, vamos a ver, contentos estamos? Bueno, pois mira, claro que avance que teñamos o estudo que levamos 20 tantos anos, vamos reivindicando. No, toda a vida. Algúns, de verdade, non te poñas nervioso. É que falaches, ninguén te interrumpiu, de verdade, que aparte estamos falando de educación, e das moi mal exemplo así. Entón, a cuestión é que... A ver, veña, deixamos falar, que tratase disso, de educación. Entón, cando se trata destas cuestións, eu creo que é importantísimo que se predique co exemplo. Claro, como avance. Aquí, unha persona que foi Lois Ovelleiro, que xa hai máis de 2 décadas, iniciou esta batalla do instituto. E non pasa nada por decilo. Hubo moitas outras, e, lóxicamente, todos queríamos que houvese este instituto. Aquí non se trata de poñer medallas ou quitar medallas. Agora, aquí sí que hubo unha persoa que iniciou esa cuestión. E non pasa nada. Creo que é obxectivo recoñecelo. Creo que é algo obxectivo. Entón, o problema que vexo con esta intervención do alcalde, que insisto, me sorprende, moitas cuestións, é que basicamente nos fixe unha descripción do proxecto do instituto e, digamos, unha laudatoria de todos as vontades e os traballos que fai o Concello. Ben, mira, é que o proxecto do instituto está nos planos. É dicir, un instituto que ten ximnasio, ten aula de música, vale. Pero é curioso, é que nos esquecemos do que non ten. Esquecémonos do que non ten. Por exemplo, o Salón de Actos, díxose 20 veces, convocamos un pleno extraordinario aquí no ano 2015, falamos 20 veces de que o feito de non ter algo como un salón de actos, pois que, bueno, dar problemas. Ti decías que, no, que aquel espazo multiusos iba a resolver todos os problemas. Crees que mellora algo un instituto sen salón de actos que un instituto con él? É mellor. Tan difícil era, unha vez que estamos facendo un investimento millonario de 5 millóns de euros, dotar a este centro de espazos que son necesarios para a vida académica. Eu estive en varios centros onde que son profesores que nunca me topei con un sen salón de actos. Nunca. Ou con espazos habilitados para tal efecto. Que me estás dicindo? Non, nunca me topei con un sen salón de actos de que son profesores. Onde estás agora ten? Que? Claro que ten salón de actos. Claro que ten, sí. Claro que ten. Conforme entras na porta de entrada. Podes velo ali. Estas cuestións é tan fácil como probalas.
Entón, é dicir, non se trata só de andar a decir se estes centros teñen ou non teñen cuestións que deben ter, o sea, que todos os centros teñen un taller de tecnoloxía e un aula de música, que só faltaría. É que só faltaría. Agora, as demandas dos pais son lexítimas. Sí, home. Claro que son lexítimas. E o desprezo do alcalde me parece bastante menos. Entón, as aulas. Falábamos despois falase dos expedientes disciplinarios, porque iso xa me pareceu top, vaya, é algo que merece mención aparte, pero que, vamos a ver, as aulas, o feito de que exista unha facilidade, que é unha lógica evidente niso, Non entendín, que perdón. o feito de que haxa unha mellor distribución das aulas, hai unha lógica evidente niso. Pasamos dun CPI a un IES. Lóxicamente, non é o mesmo organizar un centro que ten varios niveis educativos e que hai rapaces de diferentes idades, entón, iso é que é unha lógica bastante evidente. Daí a necesidade de que neste centro leváramos tantísimo tempo demandando esta necesidade. Claro, pero que é unha perogrullada. Lóxicamente, entón, claro, xa, cando se fala do tema eléctrico, que, bueno, que iso xa é unha cuestión aparte. O sea que nós, veciñas e veciños, as familias, temos que escoller entre que se fagan as cousas mal ou que non se fagan. Iso que estás propoñendo. Iso que estás propoñendo. Que hai que escoller entre non empezar o curso ou empezar co sistema eléctrico sen rematar. Propós iso, porque hai unha terceira opción que de vez en cando está ben ter presente, que é igual tratar de facer as cousas ben. Que en 18 meses dá tempo, É dicir, claro, esa opción non se contempla. Parece que o feito de justificar os erros da Consellería prima, entón se nos mete nesa falsa diatriba de ou facer as cousas ou non abrir, ou abrir con cuestións que non están sen rematar. Pois non, négome a asumir iso. Négome. Eu creo que as cousas se poden facer ben. Despois, o dos expedientes disciplinarios, vamos a ver, é que o feito de buscar unha lógica causa-efecto entre que haxa tranquilidade polo espazo, non sei, igual as paredes ou a pintura CEM tamén pode afectar a que exista máis ou menos falta disciplinaria. Non, falta disciplinaria, hai tantísimos factores que influen nisso, dende o perfil do alumnado, dende o número de alumnos disruptivos que haxa, dende os perfiles académicos que teñas, dende as condicións, dende as ratios que hai na Consellería, e ti non. O sea, é dicir, isto é para facer unha tese. Agora, non o que o feito de que os rapaces estén no instituto fai que non haxe expedientes disciplinarios. Bueno, iso é digno de mención. Para min é moi importante. O que? Eso. O que? Hombre, que non haxa expedientes disciplinarios. Bueno, claro, para nós non. Para ti non. Claro, que para nós non. Quero dicir, hombre, eu doulle importancia porque para min é importante. Por suposto que é importante, hombre. Vamos a ver a cuestión. Hombre. Mira, a cuestión. A cuestión, que a ver, que senón que che van a abrir un expediente disciplinario vai ser a ti como me sigas interrumpindo tan constantemente. Simpático. Entón, a cuestión é que a ver, a cuestión é que hai que ser un pouco serios. Entón, os expedientes disciplinarios, sabes, por exemplo, por interrumpir constantemente na aula. Entón, é dicir, aquí algúns coñecemos de primeira man esas cuestións. Que, lóxicamente, nun centro vais estar, pois, máis como dicer, vale, claro, pero alegar que ese dato, bueno, me parece, ao meu punto de vista, unha frivolidade. Entón, a cuestión ten que ver con algunhas das cuestións que decías que había de melloras con respecto ás consellerías das prazas. Mire, consultaches, por exemplo, cantas prazas saíron con materias afins? Cantos profesores hai impartindo materias das que non son especialistas? Porque iso está facendo o Partido Popular aquí en Sotomayor, Bueno, aquí en Sotomayor en tantos sitios. Pero vamos a ver, pero que seguramente neste centro, coa previsión que hai de prazas e sendo un centro no que para o ano que ven vamos ter máis alumnado pola propia evolución dos cursos, era absolutamente innecesario
introducir tanto primeiro, tanto profesorado en terreno expectativa de destino, fixar profesorado coa falta que lle fai o equipo directivo, ademais, que non me quería, vaya, desde logo, todo o meu recoñecemento tamén ao equipo de primaria, porque sí que é certo que a situación que estiveron padecendo este verán, pois vaya, foi unha odisea. Pero por qué? Porque os teus compañeros do PP o que lle fixeron non ten nome. O que lle fixeron non ten nome. Que os compañeros do PP deixen na estacada a dúcias de profesores e dicen, non, o curso empeza en setembro, búscate a vida para que isto este funcionando. Home, que ti que vendas como un logro, pois mira, vamos a ver. É que o Concello tivo apoio. Bueno, pois mira, eu, honestamente, só faltaría, eu creo que o faría calquer goberno do mundo ante esa situación. E, ademais diso, creo que tiraríanlle un pouco das orellas á Consellería por facer iso. Tiraríanlle un pouco das orellas á Consellería, que creo que sea o xusto. Polo tanto, eu creo que, a pesar, insisto, de que me sorprende a nosa primeira parte da túa intervención, o importante disto, insisto, e nós cando menos aquí estamos, non é para ter ou quitar razóns, trátase de resolver problemas. Nós, dende logo, aquí poñemos en riba da mesa toda a nosa vontade para que eses problemas se resolvan. Entón, eu fagoche dúas preguntas. Estades dispostos como grupo de goberno a mañá mesmo enviar un escrito á Consellería de Educación, acabo de verdade, asinado por todos estes portavoces, exixindo que se empece a fase 2 do Instituto? Eu estou disposto... Sí, a fase 2 estou disposto. Eu que estou disposto é a sentarme co equipo directivo a saber cales son realmente os problemas que se poden arranxar e que se poden. Non é cuestión de que desde un equipo, desde uns políticos do Concello, digamos, nós desde fora do centro, inda que poidamos coñecelas, Acabo de se me acabas de fazer. Bueno. Nese aspecto é que fíxate en que as cuestións que se fagan ten que contar co apoio da AMPA, os pais, ten que contar os órganos de dirección dos centros. Eu estou segurísimo, porque mira, además digo isto, que nos centros non van a ter ningún problema, por exemplo, en que se habiliten espacios para salón de actos, en que se faga un espazo cuberto para que os rapaces poidan estar no inverno, é dicir, é que usas as cuestións máis alá de que xa outras, que se cadra a nós non se escapan e que teñen que ver coa dinámica do centro, por suposto. Agora, eu estou absolutamente convencido que non hai equipo directivo no mundo que cando un centro non ten un patio cuberto no recreo non se diga que se lle vai a cubrir. Estamos de acordo. Acabo, de verdade. Despois que cando non hai ningún problema tampouco, en que cando hai unha necesidades que teñen, esas e moitas outras, pois que se inicien na fase 2. Entón, a cuestión é esa. Eu creo que é un bo punto de partida. O seguinte, creo que deberíamos juntarnos en educación, tamén cos pais, e isto creo que tamén se queres cos representantes do equipo directivo, é explicarlle a situación anómala que hai neste Concello, seguramente tamén noutros. Eu falo neste centro non rexe, ou cando menos nos establece, o que está na orde. Porque o centro é o centro o que está fora do núcleo urbano. Non son as familias. E nesa orde, o que se establece é que as familias serían as que están fora, e o centro no núcleo. Aquí ao revés. Entón, a pregunta é, que faríamos nesta situación? Ademais, dunha situación que a mí me parece, se queres, aínda máis grave. Cal é? Que estas familias teñen o dereito ao autobús recoñecido a principio de curso. Iso creo que non é un asunto menor. Que pasa? Deixámonos na estacada a toda esta xente? Os pais que contan con ese horario, que contan con ese servizo, deixámonos aí tirados. Eu creo que iso é o que debo reflexionar. Entonces, eu creo que tamén, pregunta, estamos dispostos a ter esta xuntanza? Unha xuntanza cos portavoces desta corporación, se quere representantes dos pais, tamén cos representantes do centro escolar. Sí, hombre, sin ningún problema. Pero tamén digo que nós estamos traballando noutra liña, independentemente desa reunión, para tratar de solucionar este tema canto antes. Vamos a ver. Pero isto non é independiente de que teñamos as reunións que queirades e que iso non... A cuestión desa liña, que iso pode ser pan pa hoxe, fame para mañá, e oxalá se resolva, pois mira, que pero esa digamos que debe ser a última das opcións, porque o rollo de pan pa hoxe, fame mañá, que pasa? Se mañá os rapaces se van a parada da feira ou se van a parada de Xesteira,
Que pasa? Se día sigue aplicando este mesmo criterio, nos quedamos sin unha soa parada en Arcade. Imos permitir que pase isto? Imos permitir? Estás adiantando os acontecementos, que vamos, que pode pasar, claro que pode pasar. Claro que pode pasar, pois eu négome a aceptalo con esa normalidade. Pero non pode, porque claro, que négome estás poñendo un exemplo que non sei se vai pasar eso ou vai pasar o contrario. Ou vai pasar o contrario, que para ano que ven ao mellor hai sitios vacíos, quer dicir, non nos sabemos. Vamos ver, hai unha lógica evidente que depende das ratios, pero sexa como sexa, o feito de que existan variacións de alumno que poidan facer suprimir paradas pon en risco o dereito ao transporte dos nosos rapaces no Concello, pono en risco o dereito non. Sí, o dereito, sí, o dereito. No momento que o rapaz que estaba na de Pierres o ano que ven digan, bueno, pois como aquí non me collen, voume para a xesteira. Que pasa? Na xesteira vai haber máis nenos, é unha lógica evidente. Que ao final, se vives en estradas automeiros, vas ir a comer o autobús á feira, que chegas antes ao instituto. Vamos a ser razonables tamén. Hombre, eu creo que vamos a ser razonables. Pero non é a feira, a xesteira, é na xesteira. Hombre, porque podemos estar falando dos rapaces que viven en Arcaide arriba, ou podemos estar falando dos rapaces que viven no fondo da Devesa, ou podemos estar falando dos rapaces que viven en Ousil, ou podemos estar falando dos rapaces que viven na Aranciña, ou podemos estar falando do rural que viven a máis de moita distancia para ir á súa parada, quer dicir, claro, pero a cuestión, pois desas cuestións tamén se pode falar, pero aquí a cuestión é, rapaz, neste caso, pero neste caso a cuestión é que a parada que se suprimiu é a de Pierres, vaites por aí, mira, claro, entón, a cuestión é a seguinte, se esas paradas que están a de Pierres non impedimos que se recorte, se faga efectivo, vai ser outra e outra. Despois non digo que vai ir á feira, pero un rapaz, por exemplo, que ve no cruce da xesteira, claro que vai irse á parada do cruceiro, claro que sí. É un rapaz que vive encima de vila, claro que pode ir á parada do Bodegón, claro que sí. Entón estou falando de causas reais, por favor, tomas en serio. Eu estou falando de causas reales tamén, do fondo da Devesa tamén. Por suposto. É o da Aranciña ou incluso do Ousil. Por suposto. Quer dizer, estou falando de non estou falando de temas raros. Pero que a mí se ti todo que digas de incrementar paradas, vas meter onde faga falta. Aquí a cuestión non se trata diso. Estás a dizer que ti parece que estás justificando con iso un recorte. Non justifico nada. Eu ojalá foramos casa por casa recollendo rapaces, entendes? Non estou justificando nada, nin quero justificar. Efectivamente, hai que ser serios. Hai que ser serios. E eu que estou dicindo que estou tratando para arreglar este problema. Ti xa me estás falando do ano que ven. Vale, me parece moi ben que me fales do ano que ven, pero eu estou tratando de arreglar o problema xa este ano, non quero esperar o ano que ven. Claro, como todos. Mira, estamos aquí precisamente neste pleno para tratar de arreglar este problema. Entón, están aquí os pais manifestándose para tratar de arranxar este problema. Están os pais reuníndose... Este problema estás tratando de arranxar independentemente deste pleno. Vamos a ver... Independentemente deste pleno. No. Ti terás o teu papel e nós teremos o noso papel. Efectivamente. Eu, desde logo, o que vexo é que, desde logo, atacando as familias que se mobilizan, desde logo... Eu respeto as moitísimo, bueno, pois calquero diría, pois aplícate o conto, calquero diría... Aquí todos nos conocemos, aquí todos nos conocemos. Exactamente. O pueblo é pequeno, Calquero diría. A cuestión disto é o seguinte, se estamos tratando de solucionar este problema e deixamos a porta aberta a que esta parada se suprima, ábrese a porta, como decimos, a que se desaparezan as paradas en Arcade, porque esa interpretación que nos están facendo este ano da Consellería permitiría que non exista ni unha só parada en Arcade. Sí, pero esa interpretación non están facendo para Soutomaior, Pero que a mí que me importa que pase porque parece que son concelleiros de Soutomaior. No, efectivamente, eu tamén, pero quero dicir, pero as cousas son mellor falalas na súa totalidade. Na súa totalidade. Non hai ningún recorte neste caso. No. Recortaronse o número de plazas. Como? Non se incrementan, pero non se recontan. Vamos a ver. Hai rapaces que tiñan o dereito recoñecido documentalmente a principio de curso, sí ou non? Pois terán que dicir o equipo do centro. Teñen recoñecido, desaparece e non recortan. Pero vamos a ver, hai que ser serios. Home, bueno, vale, te interpreto como queiras. Bueno, interpreto como queiras. No, claro, por suposto. Vamos a ver, hai menos plazas que o ano pasado. Como?
Hai Pero hai menos máis prazas. alumnos, hai menos prazas, que vas facer? Xa, pero non hai recortes, en todo caso non habrá incremento. Pero vamos a ver. Digo eu, é que é unha cuestión numérica, Isto é unha cuestión numérica. Claro que é numérica. Digo eu. Mira, vouche explicar. Digo eu. Hai 30 alumnos nunha clase. Claro. Vamos a ver, hai 30 alumnos nunha clase. Eses alumnos non a poñen, teñen que marcharse ese instituto. Non está vendo recorte no ensino público? Como está vendo? Non está vendo recorte no ensino público. Se incrementa o número de alumnos e non se continúa co servizo. É dicir, un rapaz de hai 10 anos ten dereito a estar no ensino público, este rapaz que ven agora non ten dereito, porque hai máis natalidade. Que culpa? Pero é que estás mezclando todo iso, non é? Pero como estou mezclando todo? Claro, Pero que tan fácil de entender? Claro, É dicir, claro, vamos a ver. Claro, pero si é tan fácil independientemente é unha cuestión numérica, é que é numérica. Pero que vamos a ver, non xustifiques o que é un xustificable. Non xustifiques Bueno, é o o que é teu criterio, justificable. quer dizer, tampouco vou discutir contigo no que é o teu criterio. O que non se pode decir é que por unha banda se está tratando de arranxar de unha maneira e depois estar xustificando o recorte que da non estou consellería. justificando nada, te estou dicindo. Pois pareceselle moito. Que non estou justificando nada. Bueno, pois calquero diría. É que eu tampouco che veño aquí a falar do que fan os teus compañeros en Pontevedra, que é dicir que podíamos estar falando de con respecto á educación, por exemplo, que por exemplo? Por exemplo, sábelo como a min, ti, Dime sábelo o como a que? min. Eu lino na prensa, eu non. Pero dime o que? Isto de unha algo que presentou en Marea, que o PSOE non apoiou. Eu lino na prensa, non sei o que pasou. Eu lino na prensa. Explícocho eu, mira. Explícamo, dice. Aquí o No, pero primeiro voucho ler eu. Vale. Primeiro voucho ler o que pon a prensa, porque eu no pleno non estuven. Claro. Eu no pleno non estuven. Non estuven. É dicir, si fuera la rechazada la propuesta de Marea para apoyar la puesta en marcha de un comedor escolar en Elías Sánchez Cantón, ya que el PP se estuvo, el PSOE y Ciudadanos la apoyaron e el BNG votó en contra. Vin o pleno e efectivamente a concelleira dice que non teñen competencias e que polo tanto non teñen que Mira, a cuestión é que non foi o pleno, mira. Como que non foi ao pleno se o vi? Pero si está nas redes. Que foi ao pleno. Foi ao pleno, como non foi ao pleno? Titular, fixaches moi ben, aparte a ver se se pega algo. Sí. A cuestión é que o Consello Escolar, o Consello Escolar do IES Sánchez Cantón rechaza por abrumadora maioría. Imos ver. O problema é que o pleno en ningún momento se puxo en contra dese comedor, simplemente dixeron que cando o Consello Escolar teñes acordo, faríase. Aquí hai un Consello Escolar que este a favor de suprimir esa parada. Pero incluso non apoyaron o facer unha consulta entre as familias. Xa non estou falando de que apoyaran de que non apoyaran o comedor, é que non apoyaron ni a consulta. Ni la consulta. Mira o pleno, miro. Pero xa o vim. Pero me dá igual, que ademais é un problema de Pontevedra que me dá igual, pero para que vexamos o que son os amigos. Non, exacto, pero mira, aquí o temos. Que tanto criticamos aos demais. Venga. Pero o Consello Escolar, ti se cadra, porque se cadra como ti o faz, estarías de acordo en que houbese un goberno que actúe contra o criterio do Consello Escolar. Pero como foi o Consello Escolar quen decidiu iso, lóxicamente o pleno dice que iso require o acordo do Consello Escolar. Lóxicamente, aquí, se hai un Consello... Vamos a ver, e por que o pleno non pode defender aos pais e as nais que eran os que defendían eso? Porque o Consello Escolar... porque nese caso non defendemos aos pais e as nais, nese caso deixámoslle ao Consello Escolar. O sea, que se o Consello Escolar do IES decide que nós... exacto. Sí. Vale, é bo sabelo isto. Isto é moi bo sabelo. Isto é moi bo sabelo. O sea, que en Pontevedra pueden os pais e as nais piden un comedor escolar. Entonces o bloque de Pontevedra dice que no, que como el Consello Escolar es el que decidió, os pais e as nais non los tenemos en cuenta. Vale, é moi bo ese criterio, para telo en conta. É moi bo ese criterio para telo en conta. Moi bo. A cuestión é que se aquí, neste concello, hai un posicionamento previo do Consello Escolar no que están representados os pais e as nais tamén, que non é o caso... Sí, claro, pero quen ten maioría no Consello Escolar? Quen ten que maioría no Consello Escolar? Quen decide nos Consellos Escolares? Como que decide? Porque quen querían o comedor eran os pais e as nais. Non todos. Bueno, claro, non todos, claro. A cuestión que no Consello Escolar non todos. Entón, non hai... A min... Vou a iso. A cuestión é que creo que non, é de recibo primeiro, insisto, igual os que vivides fora vos interesa falar do que pasa fora, eu creo que non. Foxe tío, que falabas do PP. No, a cuestión é que eu creo que queda claro o que acontece cando son os consellos escolares os que toman estas decisións. Oxalá, a ver se aquí nos conseguimos que así sexa,
o Consello Escolar adopte unha decisión, por exemplo, aquí de Casa Comedor e de Casa Transporte. Nese estamos, e como é o principal órgano de dirección do centro, eu creo que a nosa obriga é apoialos. Sempre. Claro, entonces, claro, aquí neste caso non se dá. O sea que, por favor, non enlames. No, repito o argumento. E non intentes Repito o crear argumento. confusión. Para que nos quede claro. A cuestión... Cal era a posición dos pais e das nais nese tema? Non é así. A cuestión é cando non hai Consello Escolar, como é o caso de agora. Cando queremos amparámonos no Consello Escolar, que sabemos quen ten maioría no Consello Escolar. Estamos enlamando. Estás enlamando. Non enlamamos nada, e máis eu quero xa acabar con este tema, que non... Pero eu non. Aquí a cuestión eu creo que é importante chegar a acordos. Pois xa chegamos. Non sei. Pero é importante chegar a acordos. E ademais, eu creo que hai unha cuestión que a situación que se está a vivir, xa para falar deste concello, non de Redondela nin de Pontevedra, a cuestión que temos aquí é solucionar eses problemas. Estamos de acordo. Entón, estamos dispostos a ter esa xuntanza en educación? Sí. Ben, estamos dispostos a enviar un escrito á Consellería, consultado previamente, un Consello Escolar que non está constituído aínda, cos profesores e cos pais, para que solucionen estas carencias do instituto? Xa dixemos que sí, previa reunión con todos os implicados neste tema. Que aporten todo iso. Efectivamente. Pois é unha cuestión. Eu non sei se creo que os pais igual terían algo que decir. Sí. Pero rematamos o pleno. No, sí, está pedida a palabra e se vai a conceder a palabra a unha nai. Pero rematamos o pleno. Enviar un escrito previa consulta aos pais para que se inicie unha escrito á Consellería, a Consellería previa consulta aos pais e nais para que se inicie a fase 2. No, pero vamos a ver, previa reunión co equipo, digamos, cos sectores implicados. Efectivamente. Consulta cos sectores implicados para solventar as carencias. Pero ponemos para que se inicie a fase 2 ou simplemente para iniciar as carencias que hai non son posibles iniciar a fase 2, existe un... No, xa, pero eu para como queredes que poñamos para iniciar a fase 2 que solventaría as carencias existentes. Vale, e o segundo sería reunión con educación ou algo así. Termos unha xuntanza con a Consellería de Educación. Solicitar. Sí, a ver se a teñen a ben atendela. Con a Consellería de Educación na que participen tamén membros da comunidade educativa e os representantes dos grupos da corporación. Na que participen membros da comunidade educativa. Representantes dos... Bueno, comunidade educativa son os representantes dos pais e nais e representantes municipais. Os portavoces ou representantes? Sí, portavoces ou representantes municipais, é o mesmo, quer dizer, de cada grupo, como país. E esta é para tratar o tema do transporte en concreto? Sí, ou todo, sí. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros e concelleiras, bo día. Achegámonos hoxe aquí coa sensación de que houve unha falla de sensibilidade pola súa persoa cas nais e pais presentes e cos que non poden estar. A súa indiferenza ante a nosa petición de que o pleno fose celebrado ás 8 da tarde, petición na que apelábamos á conciliación laboral e familiar, supón para nós unha decepción máis. Falo neste día como representante das nais e dos pais. Das nais e pais que estamos hoxe aquí e dos que non puideron vir. Levamos 37 días a gastar da nosa saúde, do noso tempo e de días no traballo, para tentar solucionar problemas que nos dá a impresión dende o goberno local se están a ignorar. E nin nós, nin as nosas fillas e fillos, nenas e nenos do concello que vostede goberna, o merecemos.
Comezaban estas nenas e nenos emocionados un novo curso no novo centro. E todo foi cambiando nos primeiros días. Duchas con agua fría, recreos nos pasillos cando chove pola falta de zona cuberta no exterior, cortes de luz continuos por seguir con luz de obra, case un mes sen libros, e así unha longa lista. Na primeira semana saltou a alarma. Non todas as alumnas e alumnos tiñan plaza nos autobuses. E que fixo a Administración? En lugar de protexer a eses nenos e nenas, suprimiu unha parada e con ela un dereito consolidado ao longo de décadas. Como é iso posible? A Consellería de Transporte, a primeiros de ano e a de Educación no mes de setembro, comprometéronse a manter os mesmos servizos de transporte e foi unha mentira. Que nos defende ante iso? A Consellería na matrícula, moitos solicitamos transporte escolar, porque así se recoñecía o dereito nos impresos, e foron concedidas. Ninguén nos comunicou o contrario. Case 30 nenas e nenos están afectados este ano. Se isto non se soluciona, para o ano poden ser case 400. Esas nenas e nenos do Concello que vostede goberna teñen que ir ao instituto camiando por unha estrada sufrindo as inclemencias do tempo, sen un lugar onde resguardarse e cunha mochila de 10 kilos ao lombo. Cando comencen a enfermar, quen os vai a defender? Marchamos a traballar sen que nos importe nada? Miramos para outro lado como parece que fan vostedes? Queremos solucións, merecémolas. As nosas fillas e fillos as merecen. É o noso deber como pais facer todo o posible polo seu benestar. Hoxe sentímonos desprotexidos e en moitos casos sinalados. O único que aquí nos move é o amor polos nosos fillos, o convencemento de que merecen unha educación integral e de calidade no concello que vostede goberna, e a certeza de que nestes momentos non a teñen. Señor alcalde, o martes día 30 imos a ir camiñando por esa mesma estrada que recorren eses nenos e nenas ata o instituto para manifestar o noso descontento. Eu non lle vou a pedir que nos acompañe ese día. Eu pídolle algo diferente, que ata ese mismo momento que ata ese mismo día e a esa mesma hora vaya onde teña que ir e exixa respeto polas nenas e nenos do seu concello, que exixa polo menos un autobús para o novo instituto e que vayan á procura de solucións para resolver o resto dos problemas que ten. Pídollo en nome de todas as nais e de todos os pais, polos nosos nenos e nenas, porque é a nosa responsabilidade e é o seu deber como alcalde.